José Antonio Méndez e a directiva da SD Chantada confirmaron a Televinte a súa decisión de dimitir, que coñecíamos onte a través da prensa escrita. O presidente do clube conversou ante conosco e sinalou que non ten intención ninguna de optar a reelección. Presentará oficialmente a dimisión na Asamblea Ordinaria do día 30 de maio e previsiblemente proporase a data do 14 de xuño para celebrar a Asamblea que lixe a nova directiva, como establecerían os estatutos da sociedade. A decisión ben tomada a rei do sucedido todo este tempo, non? Fai tres meses. E, eh, bueno, sí, a, a dimisión vai a ser da, da xunta directiva en pleno. Un día triste hoxe para min, quizás non hoxe, bueno, sino estes días, e eh, ante que se fixo xa eh, público de alguna maneira a decisión da, da dimisión da xunta directiva, pois xa te podes facer idea. Despois de, de 11 anos no club, pois a verdad que un día moi triste falando de, bueno, pois nesto, non? Un día sabes que vai a chegar, sabes que vai a chegar, pero crees que tarde o máximo posible no tempo. Digo isto porque para mí a Sociedade Deportiva Xandada é algo que levo na sangre desde moi pequeno e estaba pois, moi encantado, moi ilusionado en seguir traballando para, para este club, non? quedaban nos tres anos de mandato houve pois, pues, unhas personas que creeron creeron que nós non debíamos estar eh, no club nos analizamos analizamos a, un pouquiños os porqués e chegamos á conclusión de que para a sociedade deportiva chantada o mellor é que nos apartemos nós e que se queden eles, non? Refírese a ese grupo de alrededor de 30 xogadores e algún adestrador que solicitara a dimisión da actual directiva para poder continuar a súa actividade en SD de cara a vindeira tempada. Este ultimato pareceu tomar peso na decisión final. Nos non sentimos a presión como tal, non? E máis, nos a presión que temos é dos socios, que son os dueños do club, pero para que continuáramos. Bueno, analizámoslo todo. Analizámoslo todo e chegamos á conclusión de que é mellor que se queden os rapaces e que nos apartemos nós. Tamén hai de dicir que non, son compatibles. Decir, con nós, con esta xunta directiva, despois do sucedido, das formas de como sucedeu, non somos compatibles. Para nós a forma de facelo parece que non foi a acertada, e xa non por nós, xa non, repito, polos socios, e pola Sociedade Deportiva Chandada porque fixo si lle moito daño. Ojalá o antes posible pois se recupere destas heridas, pero non sabemos que se lle fixo moito daño, vale? Entonces, eh, eu creo que o normal se, se hai algún problema, vale? Pois a final de temporada sentarse nunha mesa e a través do diálogo eu creo que é como se fan as cousas non eh, deixarse de bravuconadas e eh, estas cousas, porque, repito, a perjudicada desto é a Sociedade Deportiva de Chandada e o club onde xogan eles. Desto teño que excluir a moitísimos rapaces, a moitos, a moitos rapaces, incluso dos firmantes, excluyo, a moitos dos firmantes. Repito, eh, as formas serían facelo agora, eu todo este tempo, bueno, pois pues, porque é o normal, é o normal, eu como presidente da xunta directiva, o normal é, pois, tratar de calmar un pouquiño a situación de como se viña dando e non facer ninguna declaración. Por que se fai agora? Porque a Sociedade Deportiva Chantada ten os objetivos cumplidos. Méndez refírese fundamentalmente á celebrada permanencia do primeiro equipo e o ascenso do filial, a un obxectivo cumprido no deportivo. Faltan ne no todavía estamos participando na Copa de Diputación, a verdade que as cousas están saindo ben co Chantada B. Este fin de semana volvemos a competir, pasamos unha ronda, e o equipo de preferente quedalle unha xornada, vamos para cerrar a temporada a Puebla, e logo bueno, pois pues empezamos a Copa de Diputación e que o día 29 que contra o Viveiro En cuanto, en ao balance deportivo, bueno, pues, sin estar pechado, damos por feito que é positivo, os objetivos cumplidos, os objetivos cumplíronse, aqueles que, nos marcamos ao principio de temporada, entonces bueno, pues, eu incluso lle pulliría un notable alto. Preguntado pola posibilidade de presentar de novo candidatura en xuño e medir ese apoio da masa social do clube, Méndez foi contundente. O apoio da masa social sabemos que o temos así non nos demostraron unha porta todos os domingos que entran pola porta e nos dan o seu apoio, e que contemos con eles. Eu entendo que hai personas que, pois, que normal, a mi parece ben normal, que, que se apoyen, bueno, pois, neste caso, pois, os, os firmantes no manifiesto, e, pero é que non se trata de iso. Eu me parece que a sociedade deportiva achantada, eh, canto máis, seamos mellor. Non hai por que saber con quen está con quen. O que temos que estar para a temporada que ven todos xuntos. E todos xuntos seremos máis fuertes e tiremos mellores resultados. É do que se, é do que se trata. O balance nas contas tamén se deixará sobre a mesa na Asamblea do día 30 a xoito da tarde no Círculo Recreativo, pero a directiva encabezada por Méndez adianta que se remata o exercicio cun superávit. Pendiente de, de cerrar todavía, porque, bueno, eh, incluso vamos a participar cos cadetes que non estaba previsto nin estaba presupuestado en un torneo que fixo a Federación de pero bueno, pendientes deso, pues, creemos, creemos que o superavi vai ser algo histórico. Nese breve espazo de tempo, entre a Assemblea na que se fará efectiva a dimisión e a convocatoria electoral, a ese de Chantada estará dirixida por unha xestora provisional integrada por dous membros da actual directiva. Polo momento e polo que trascendeu na prensa, coñecemos que o grupo que pedirá a dimisión estaría a traballar na elaboración dunha candidatura.